xeral que se fixo director xeral de desenvolvemento rural, houve quen lle cambiou o título e lle fixo director xeral de salvamento rural, non? E eu creo que, a pesar de que existen trazos que nos permiten avistar que hai experiencias, algunhas que comentamos, outras que acaba de referirse él, é dicir, claro que non hai que botar terra encima de todo, non? Pero eu tamén, despois de dicir isto, tamén me quedé un pouco sorprendido cando observo, detecto que quizás non hai suficientes puntos en común sobre o diagnóstico, non? É dicir, porque evidentemente, vamos a ver, podemos matizar de si aquela aldea, pues debemos invertir recursos para que aquela aldea se conserve ou non se conserve, non? Pero, dicir, o abandono, xa non o abandono poboacional, senón o abandono productivo, humano, ocupacional, vale? Ese, o que nós temos, o que eu opiñei hai moito tempo e quedou aí, de barbeito improductivo, dicir, o 30% do territorio, o 40% do territorio desocupado, porque non hai poboación, non hai comunidade de base, etcétera, etcétera. Eu creo que isto, este é un problema estrutural de primeira orde e outro problema estrutural de primeira orde é que estamos avanzando en Galicia, o mundo entero, cara a patrones de producción e de consumo totalmente homogéneos, de producción e de consumo totalmente homogéneos, non? Cuando existen, eu creo que isto é un grave problema social, cultural, ambiental tamén, porque que os tomates que comemos no mes de xaneiro veñen transportados en avión desde Chile e van a Ámsterdam, e de Ámsterdam veñen... Entón, eu quero loitar para que o peixe, para a pesca, para que a carne, o peixe ou as verduras que un me coma, ou que nós nos comamos, os patróns de consumo, de produción e de consumo, se fundamenten nos recursos locais. É dicir, eu non quero ter peixe de piscifactoría procedente de Chile. O sea, temos que traballar para que a pesca artesanal teña un lugar que está retrocedendo de forma significativa en todos os lados, ou a agricultura de pequena escala, localizada, que suministra mercados locais. É dicir, loitar contra a homoxenización da produción e do consumo, non? A frisona ten un lugar? Seguro que ten un lugar, por suposto, non? E as granxas de alto rendemento productivo en litros por vaca, seguro que ten un lugar, pero estou seguro de que deberían ter un lugar moito máis pequeno. Pero creo que isto é unha cuestión secundaria, vale? Que, desde o meu punto de vista, o do salvamento rural é un elemento que nos debe, que debería nuclear, non? Que, se este non é un punto de partida, entón, de pouco nos vai servir se vamos a construir un novo paradigma, se vamos a chamar a noso sistema do territorio, se non partimos deste punto, deste momento tipo. Eso quería, eu tamén, pensando que cal é o problema, non se pode definir con dúas ou tres palabras o problema no rural. E eu puxemos de organización, claro, organización que pero eu, porque penso que hoxe por eso é o que percibo, e aquí xa creo que non é suficiente aplicar o evolucionismo clásico, é que ir máis alá de tamén unha percepción espiritual, non sei como dicirlo. Eu creo que o rural o que ten agora é alto grado de desarticulación. O que fai que non teña esa, ahora que estamos falando de cambio climático, que non é resiliente, que non ten capacidade de superarse, ni siquiera de adaptarse, e moito menos de xerar un modelo, de xerar unha visión de camiñar hacia desarticulación en varias dimensións. O cal fai, que realmente, non sei se antes se fala do sistema de nutricional, falamos da comida, que para mí o máis importante destas palabras é sistema. E que hoxe, en moitas zonas, para mí xa non hai sistema, hai elementos desarticulados. E iso se traduce como síntomas en abandono, se traduce en que cando un sistema está desarticulado poden chegar a proxectos se implanten porque hai ocos, intersticios na matriz, e entón ese sistema tal, e ademais a matriz non é capaz de incorporar esos proxectos e de tal. Entón, para mí, o problema conceptual é a desarticulación, porque pasamos dun sistema que tiñamos, que sería mellor ou peor, que estaba articulado en todas as dimensións, a outra cousa
non evoluiu, ni se adaptou, simplemente se desarticulou aquel sistema e non aparece outro. E entonces, eu para mí, que o principal tema, e agora estamos en un momento de cambio, é a vulnerabilidade. Somos moi vulnerables. O sea, ou polo menos podríamos ser, temos recursos para ser máis resistentes ao que ven. E o que ven, a mí me gusta. Entonces, eu creo que a desarticulación define, a ver que fallarse máis, non? El que optas por resistir, non por reinventar. ¿Sí? Optas por resistir ou por reinventar. No, bueno, por organizarse. Hai unha dialéctica interesante. Pero eu non falo, digamos, Se tal como esquema, non falo das estrategias. Non falo das estrategias. Acabas. Pausa. Non sei se é interesante, Sí, sí, está sí. comentado, pero estaba un día en Berín tomando algo en un bar con un primo y tenía un amigo que tenía un pueblo ahí en el monte que estaba montado y decían, bueno, que tiene una iniciativa que es montar una granja con pollitos, ¿no? Para producir este tipo de carne, pollo. Ah, y eso ya, porque no hay mucho trabajo en el pueblo. Pues a ellos recibieron Coren como fabuloso, en solución. Va a ser una hectárea sola. Tenemos que echar el purín fuera y ya está. Genial. Tenía que tener 100 hectáreas, pero bueno, no importa. Eso a mí pinta así, oliendo a mierda. Nadie quiere volver a este pueblo. Los 7 trabajadores de la granja previsionales, a lo mejor al final vienen de Rumanía, que mira, igual, que está muy bien para esta gente que viene, pero lo veo como mal aprovechado. ¿Y porque este tío que viene del monte no tiene otro ejemplo ni otra alternativa que montamos nosotros una alternativa? Eso es mi manera de pensar y conocer a gente que lo hace distinta. Lo digo porque ya tiene 70 personas enterradas en su iniciativa para mejorar no sé qué. Tengo ganas de saber en qué niveles están todos con su nivel de sostenibilidad, pero bien. Eso, yo quiero aportar eso. Si me preguntas, Frente a mi posición es eso. Claro. Y bueno, E o do Coren non é novo, O sea, precisamente non é unha novedade. Porque estás falando de algo que acabo de ocurrir. es que yo no protesto tampoco a esta gente, porque esta gente tiene que decir eso, pero da otra alternativa que funciona también. Modelo e outro modelo. Cali. No solo una aclaración para que yo creo que yo expliqué mal. Yo creo que los parlamentos lo van a lograr y el problema, claro, es o que da gestión. Para mí es outra cousa que me quería ver como damos resposta a situación con 90.000 personas de población activa agraria a un asentamento poblacional que se originó en pandemia. De hecho, esta mañana, por exemplo, das vacas e as parcelas. Sí, vale. O sea, un modelo que soportaba 90 e pico habitantes por kilómetro cuadrado, agora soporta 5, como se gestiona un territorio. Está claro que se contemos persoas, depende de como consideremos agora, pero hai certas formas que permiten contabilizar ese novo forma de organización dos recursos de persoas. E as persoas aquí son moito máis importantes aínda, porque é máis difícil que sexan sustituídas pola acción do Estado, debido á escasa ou nula presenza que ten a propiedade pública dentro do mundo rural. 2%, non? 2% do territorio, non, tamén 2%, 2% únicamente, 2% do territorio galego é de propiedade pública. Fronte a medias máis elevadas de outras comunidades e do Estado. Entón, a ausencia de persoas, a ausencia de comunidade, provocaba... Alguén vai enchense. Non é o Estado, non? Incluso no comunal, porque cantos exemplos de comunidades de montes coñecedes que teñan sido intervidas por parte da comunidade autónoma porque está en estado de abandono o monte veciñal ou comunal. Cantos, non? É unha situación que está contemplada na propia lei de montes, non? Non quero dicir que as persoas e as comunidades que forman as persoas son relativamente máis importantes nos contextos como consecuencia da ausencia de propiedade pública en xeral, non? Sí, sí. Eu creo que teríamos máis fácil, é máis fácil,
yo creo que sí, vamos no bon camino. Sería máis fácil, digamos, si tuviéramos que decidir o que sabemos ou intuimos, a mellor é definir unha política, por decirlo, que decidir que investigamos sobre eso. Probablemente, eu creo, ou a mellor son demasiado prepotente en ese caso, pero eu creo que me sería máis fácil, si son director xeral, saber o que teño que facer, e iría na línea do que apunta saber, que saber en que teño que investigar. Pero eso estou eu. A mellor ese é o meu problema. É dicir, é que a mellor, digo, bueno, é que porque sei, xa me parece que sei o que teño que facer. E a mellor equivoco, mas é que eso é o que teño que facer. Pero, que podemos aportar para a xente que non que ten outra forma de ver as cousas, que podemos aportar do punto de vista da investigación que queremos aportar? Bueno, pues, Eso é o que Iso é o que hoxe teríamos que baixar a terra. Sí. E eu creo que estamos intentando baixar a terra. Pero, Kiko, a ver, eu que tamén creo, se me permitides interpretar unha dinámica que se acaba de producir, temos tanta tradición de discrepancia que política e intelectual e académica, que é bom, que aquí creo que o que temos é que converxer, non discrepar. Pero se nos escapa a discrepancia, eu ben xuramentado de que non iba a discrepar, só converxer, intentar facer de... Fagamos ese exercicio, porque o dixen pola mañá, estamos facendo unha cousa nova, e inaugurando unha estrategia colaborativa entre diferentes disciplinas, para intentar, pero se nos escapa, estamos de acordo, non estamos de acordo, temos que estar de acordo, non temos que estar de acordo en nada. Sinceramente, eu creo que estamos de acordo no fundamental. Claro, se estamos de acordo no fundamental, que algún problema hai no mundo rural galego. Cal é exactamente? Como lle chamamos? Abandono, despoboamento, non é o mesmo. Barreto improductivo, algún problema hai. O sea, eu de todo o que digo xe me quedo con unha cosa que dixeche ti, que a mí me leva obsesionando desde moito tempo. Enfrente, e creo que xa seguro que será a miña opinión, enfrente, o primer gaso, cobran 3/4 de millón de euros polos eólicos e aquí nada. Mirámoslo en términos contables, é dicir, a xestión do espacio rural é tan deficiente xa non para producir leitugas, tomates, viños monovarietales, non, para aproveitar da mesma forma que os de enfrente un recurso que é o vento e unha nova tecnoloxía que nos poñen as empresas. Non temos capacidade de gobernanza, nin social, nin política, de ningún tipo para abordar eso da mellor forma posible. Eu teño un colega que é historiador agrario de Zaragoza, que se dedicou a asesorar a toda a súa familia, a todos os parentes, cando chegaron os viños de vento a Aragón. E se carou unha pasta gansa. Unha pasta gansa. Os pueblos, os parentes, as familias, que tiñan o monte, fortaleza. Experto en propiedade da terra. E aquí, nin eso. A ver, por baixar do gran objetivo ao país, é evidente que algo que está funcionando rematadamente mal, que lle preocupa a Consello de Cultura Galega durante os poucos e nos preocupa a nós. E a partir de aí, efectivamente, temos que poñer eso en orden e ver como... Pero creo que o gran objetivo, a chave das noces, non podemos renunciar a ela. Unha proposta, non facemos unha proposta. E non é unha proposta política, nin é unha proposta para os políticos. Eu teño estado muitas veces con xente, sobre todo de economía e de ingeniería. Vamos a facer unha proposta que sea practicable para... Non. Eu creo que vivimos nunha sociedade tan moderna e con un nivel... Nos pagan e nos financian para pensar, e iso que facemos? Vamos a pensar que proposta facemos, a máximo nivel. E agora, claro, hai que baixar a terra, hai que ordenalo. Entón, eu digo, primeiro, habería que partir, e aí sí, digamos, non como acordo, senón como converxencia, de cal é o diagnóstico de situación mínima. Temos que facer un diagnóstico de situación mínima, non? Que alguén debería facer. De feito, nas actividades que propoño para mañá, foi algo que falamos ti eu antes do da rede, non? Recordas? Temos un guión feito de convidar a unha serie de xente para facer un seminario e facer un diagnóstico sobre cales son os problemas. Non o digamos, chamamos a xente que non o diga. Non se sabe, claro.
van a decir cosas absolutamente diferentes según os intereses, as perspectivas, a tradición, para que empresa trabajaron, con quién firman los convenios, de dónde sacan las pelas, cómo se llevan con el PP y cómo se llevan con el COP. Necesitamos oírlos para hacer un diagnóstico de situación. Eu creo que eso, por eso temos que hacerlo. Eso é un primeiro objetivo da rede, creo, é facer o sea, aproveitar e invitar a xente e dicirle que veñan un día ao sitio a comer con nós e que durante todo o día os ordenamos para que nos fagan un diagnóstico de situación. Non facemos nós os interrogamos, facemos cuestionario, ¿no? E observación participante al máximo nivel intelectual, por exemplo, é unha das actividades que mañá quería propoñer, e iso é unha das sesións, e iso xa é un objetivo da rede. E non me parece un mal objetivo, ¿no? Esa análise de situación. Logo, home, eu, desde o punto de vista da... Bueno, estou facendo unha especie de conclusión, non é o caso, pero... eu creo que temos que identificar líneas de traballo que podamos practicar e que teñen que ver con identificar manexos tradicionais, orgánicos, como lle queramos chamar, que están mortos, que están vivos, que siguen existindo, pero identificados. E facer unha lista. Por eso me gustaba a idea da tormenta de ideas. Unha lista. Home, o das EPIs é unha vía non para eso, senón para decir, bueno, hai xente que xa fixo este traballo. Nós non sustituimos a ninguén, O sea, hai xente que xa fixo isto. Nós non somos tan listos. A min hai 20 anos me chamaron dous estudantes de Agrónomos, que non sei quen son, xa non sei que foi deles, pero se chamaban como Isabel e Fernando, ¿no? Que estaban con este rollo da agricultura ecolóxica, Isabel e Fernando, con este tono. Non sei que foi deles. Fixeron unhas xornadas, tío, conocías, fixeron unhas xornadas, non sei que e tal, e me obrigaron a falar en clave ambiental da historia galega de Galicia, que tal fixeron. Hai 20 anos, polo menos. Os labregos de Iki, que non estaban na túa relación, levan traballando nisto, non, como Monte Cabalá, nós identificamos a xente o que fixeron, pero non vamos a sustituir a ninguén. Fagamos o noso propio traballo, que é pensar, reflexionar e indagar, porque os de Monte Cabalá non van a facer un estudio, non van a gravar aos vellos da estrada para preguntarlles, mire, e aquí como facían cos cabalos? O saben, o contaron, o aprenderon, e nos vamos a intelectualizar todo eso, claro, vamos a dar unha forma, tal. Entón, o tema dos hórreos, que ti decías, é unha cousa que xa estás facendo. Eu creo que concebir ese traballo desde o punto de vista de todos para ter máis información, non sobre os hórreos, o mellor, sino sobre que agricultura deu lugar aos hórreos, que era tan importante, tiña tanto excedente, que a agricultura se medía no tamaño do hórreo, a partir de un determinado momento, e que foi capaz de incorporar o millo, a pataca, unha rotación como a que nos asombra cando nos lo contan os ingleses, e que era o que facían en Lugo, na Tarrachá, o mesmo, non? Más ou menos a mesma altura. As EPIs, o que temos que identificar as EPIs, temos que medir manexos, falastes aquí, vamos, eu que disto non sei nada, entendes? Non traballamos nesto, pero hai que medir manexos. Falaste do pastoreo, falaste do minifundio, hai que medir consumo de traballo, de tempo, de enerxía, e logo temos que, todo eso tenemos que escoller que facemos, que podemos facer, que recursos contamos para facelo, quen está traballando nesa liña, e labrar o rego, botar o rego ali. A mí me salen moitas cousas para facer, nesta dirección. E logo, metodoloxía, pois, do satélite á entrevista personal. Todas que nos caigan. E falaste de dous brazos armados, e un gado outro. O brazo armado do máster, o brazo armado do congreso, o brazo armado da revista de Historia Agraria, que vai entrar en JCR moi posiblemente a máis valorada, como pensamos, económicas do mundo académico español, no ámbito das ciencias sociais, e cada vez máis no ámbito das ciencias agrarias, que publica todo tipo de cousas e que, bueno, temos aí unha oferta de repos para que intentar manchar. Temos moitos... Ahora, claro, estamos facendo o cóctel, pero temos que intentar seleccionar aquilo que vai a empezar. A ver, fago así unha especie de balance para neste esforzo de converxer. E eu creo que estamos todos en posición. Claro, se está moito mellor que por non. Ali xa falaba, aquí xa non dice nada. Entón, non sei, seguimos, lle damos así un pequeno remate, ordenamos obxectivos, lle preguntamos a Alba que foi tomando nota, igual que eu isto quedo que fui tomando nota, non? Algunas cousas que pensar, pero a maioría, depois que foi salindo aquí.
como procedemos? A ver. Con Ah, sí, perdón. Sí. Ya non para convencer prácticamente digamos estes problemas e tal, pero que alguén dixo por aí antes de nomearlos como problemas, nomearlos como síntomas. Entonces, el Kiko soltó que son, creo que foi Kiko que falaba de síntomas, que la unión es un síntoma, y el caos es desestructuración, fragmentación, lo que podemos llamar como queramos. Simplemente es... Vale, eu estou de acordo. A ver, como conversión? O creo que me puxen de pé para non dormir.